Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación de data 31 de agosto de 2020. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto da orde do día é a toma de posesión da concelleira do BNG, dona Amelia Sánchez Pérez. Bueno, primeiro. Xura ou promete polo súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, prometo, por imperativo legal, e comprométome a defender os dereitos e os intereses xerais da veciñanza de Betanzos e do pobo galego. Perfecto, moitas gracias. Isto para mí. Antes de continuar, pero creo que podo falar en nome da corporación, darlle a benvida a mesma a Amelia Sánchez Pérez e desexarlle o mellor nesta nova etapa que hoxe comeza, porque eso seguro que será bo para Betanzos e para todos os nosos veciños e vecinas. Grazas. Moita sorte. Señor secretario, punto seguinte.